Os nenos e nenas de Chans Bembrive queremos avosarvos nesta reportaxe os cambios que acontecen na paisaxe de Bembrive nas distintas estacións do ano. Abre os teus sentidos. Pra pre pri, a primavera. Pra pre pri, a primavera xa está aquí. Pra pre pri, saen as flores, cantan os paxaros. Pra pre pri, hai bolboretas no meu xardín. Coa chegada da primavera, a paisaxe amosa un aspecto moi alegre que transmite ledicia aos nosos ollos. É tempo de flores, de preciosas cores. Parece como se a paisaxe comezara a despertar despois do sono do inverno. Na primavera, as plantas é cando máis medran. Debido a que hai máis luz, xa que os días son máis longos. Hai moita humidade polas frecuentes choivas e tamén reciben máis calor pola subida de temperaturas despois do frío inverno. Coa aparición das flores e os froitos na primavera está relacionada á festa dos mallos, onde se cantan coplas paseando o mallo, adornando con follas, flores, fiunchos, sementes. En algunhas vilas, como Redondela ou Ponteareas, adornan as súas rúas con alfombras florais moi artísticas para celebrar o Corpus. En Bembrive tamén atopamos estas creacións. A primavera é un momento ideal para percorrer os sendeiros dos nosos bosques e gozar da natureza en todo o seu esplendor, do son da auga, do canto dos paxaros, da verde vegetación. Na nosa escola facemos no mes de maio percorridos por distintos lugares da parroquia de Bembrive. Descubrimos cousas moi interesantes, muíños, fervenzas, fontes e lavadoiros, dedicando especial atención á flora que nos rodea. Nos xardíns da escola brotan as árbores de folla caduca, medra a erva e comezan a saír as primeiras flores. As rosas son as nosas preferidas. Todo se volve fermoso. As árbores de folla caduca, como os carballos que quedarán espidos no inverno, comezan a vestirse cun traxe verde de novas follas. Estas follas van brotando e pouco a pouco medrarán no verán. Canto agradecemos a súa protección para relaxarnos a súa sombra e ler como fai o trasno. As árbores froiteiras, como as cerdeiras, as maceiras, as pereiras, comezan a encherse de flores, pequeninas e fermosas, que engaden á paisaxe unha nota de cor tan característica desta época. A primavera chegan tamén os insectos, como as abellas que voarán de flor en flor buscando polen e o néctar. Xunto co vento polinizarán as flores para dar lugar aos froitos que irán medrando para madurar ao longo do verán e no outono. A primavera e o verán son as estacións nas que podemos desgustar froitas que aportan frescura e que nos axudarán a ter o noso corpo ben hidratado, e aliviar a sensación de calor. Amorodos, cereixas, nésperas, pavías, ameixas, pexegos. Nas hortas hai moita actividade para preparar a terra e facer sementeiros de distintas hortalizas, leitugas, pementos, cebolas. Despois de nacer e cando aínda son pequenas, serán trasplantadas para que medren mellor e teñan abundante producción. Se mimamos a nosa horta, poderemos recoller no verán o froito do noso traballo. Tomates, patacas, cenorias, freixóns, chícharos. Teremos que sachar, abonar, arrincar as ervas, trasplantar, podar e atar algunhas plantas sen esquecer regar, especialmente cando chega o verán. No verán, con menos humidade e máis calor, as plantas medran menos, os froitos crecen e maduran, a erva vai secando, córtase e os campos vólvense de cor amarela. Abre os teus sentidos e descubrirás a ledicia dos bosques de Bembrive en primavera.